Ben, chegamos ao remate da nosa aventura. Canto aprendestes na vosa busca do tesouro da ría de Ares, que resultou ser unha especia, o cravo. E a partir dela, investigando, descubristes un montón de cousas novas. E que maravilla de colaboradoras e colaboradores! Fixestes un gran traballo e por iso vos damos os nosos parabéns. Encantaríame seguir escoitando e vendo tan valiosas aportacións nas que tanto esforzo puxestes, pero xa é hora de ir rematando para así poder resolver outros enigmas que se vos vaian presentando. Sí, pero antes de despedirnos, vamos a escoitar a nosa aventura contada por todos eles e todas elas. Estamos moi agradecidos do voso traballo. Por que fomos ao porto de Ares? Pa ver a Magallanes. A Daniel. A Daniel Magariños. A Daniel Magariños. No, a ver, para buscar el tesoro que estaba debajo del agua. Y ver as especies. Que pasou no porto de Ares? Pois fuimos a ver a Magallanes. A Magallanes. A ver que había dentro do tesouro. Habían las especias de clavo. Ver. O cofre estei ao do mar hace moitos anos. E o cofre estuvo e o mar moitos anos hasta que Daniel Magariños o encontrou. Que fuimos a ver a Magallanes porque había un cofre lleno de especies de cravo. Que había no cofre que atopamos no porto de Ares? Clavos. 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 Palos. Palos. Al principio pensábamos que eran palos porque eran de color negro. Olían bien? No. No. Olían un pouco a algo raro. Como a pimienta. Sí, olía como a pimienta y estos palos. Olía. Nos llevamos a clase. En una bolsa. Una bolsa y lo pusimos en la agenda. Lo pusimos en la agenda que eran clavos. Sí, lo pegamos con cinta y después nos lo llevamos a la casa. Que adivinasteis en casa? Que eran clavos. Clavos de olor. Clavos de? Olor. Cocinar. Para cocinar? Cocinar. Con pimienta. Con pimienta. Por que lles escribimos unha carta aos nenos de Cádiz? Para preguntarle cómo vinieron los clavos. Las mandamos para que escribieran y nos trajeran otra carta para que supiéramos lo que hicieran. Magallanes y Elcano. Y los nombres de los barcos. Que Magallanes murió en el viaje. Murió en las Islas Filipinas. En las Islas Filipinas, sí. Sí. En las Islas Filipinas. ¿Y qué nos ponían en la carta? Buah, eso no me acuerdo. Y Elcano siguió la ruta. Ah. Hasta las Molucas. Sí, hasta las Molucas. Quen era Magallanes? Un marinero portugués. Era un portugués. E por que foi a España? Para pedirle al rey de hacer una viaxe. A donde? A las Islas Molucas. Porque se había enfadado co o rei de Portugal porque Se enfadou. Se enfadou con el rei de Portugal. Se foi para. Para falar con el otro, el rey de Portugal. Para falar con Carlos V e Foi a falar con Carlos V para que le dera cinco naves españolas. Quería ir a las Islas Molucas. As naves saíron e de onde partiron? De Sevilla. De Sevilla. Santiago. Victoria. San Antón. Victoria. Concepción. San Antonio. Ya lo dije yo. Imos empezar outra vez. San Antonio. Victoria. San Antonio, Concepción. Santiago. Trinidad. Trinidad. Canto tardaron en dar a volta ao mundo? 3 años. 3 años. Y 965 días. Se fueron 218 personas, volvieron 18. Tardaron en preparar as naves e que meteron dentro? Tardaron medio un año y medio año y metieron no sé, no, ciento no sé qué tarriles de agua. Un montón de 100.000 no sé qué de sardiñas e moitas vacas pa comer carne. Y también de queso. E levaron animais vivos. E tamén meteron moitas cosas para sobrevivir no viaxe. Que ían a buscar nesa viaxe? Especias. Especias. Las especias. Las especias. Sí. ¿Cuáles? Los clavos. Los clavos. ¿Y qué más? La canela. El orégano. Y muchos tipos más. Sí. O clavo, especias. De olor. Especias. Y solo querían eso porque era muy, pero que muy preciado. E que meteron nos barcos? Sal, vacas, cerdos. E pa que metían a sal? Para sal para conservar a comida. La carne. Quen fixo o diario de a bordo? Pigafetta. Pigafetta. Antonio Pigafetta. Antonio Pigafetta. Que especias encontraron e para que servían? O clavo. O clavo. Pimienta. Pimentón. E para que servían? Para cocinar, para curar. Para... Y también valían mucho. Muchísimo. Como el clavo. Sí. Que animales encontraron na viaxe que non coñecían? O pingüino. O pez volador. De Guanaco. El pez volador. El lobo marino. El bicho. O pingüino. Lobo marino. El ave del paraíso. El insecto hoja. El insecto hoja. Cantas naves conseguiron chegar? Dous. Una. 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 Cal? La Victoria. La Victoria. Como chegaron a España? En el barco Victoria. Deron a volta polo mesmo sitio? No. No. Por que? Porque en el Pacífico lo pasaron muy mal y decidieron ir con el Índico. E no Índico por donde foron, sabedes? Sí, sí. Fueron alejados de la costa porque ahí estaban los portugueses. Non poderíamos rematar isto sen o noso Dani Magariños. Con el empezou todo e con el remata. Escoitade ben o que nos escribe nesta carta que nos enviou. Queridas nenas e nenos das Mirandas, vos escribo para agradecervos moitísimo o voso esforzo para resolver o misterio do cofre que atopei. As vosas profesoras enviáronme unha copia dos vosos traballos de investigación. Estou impresionado do que esa caixiña chea de cravo de olor chegara dende as Molucas ata a ría de Ares. Síntome afortunado por atopala e tamén síntome afortunado ao comprobar canta ilusión e aprendizaxe compartistes comigo. Hoxe non podo estar con vos por motivos de traballo, pero vos deixo este pequeno detalle, non tan valioso como o cravo, pero si sabroso. Vémonos por Ares. Ah, e xa me contaredes se vos metedes en algunha investigación máis á volta das vacacións. Ata pronto. Pois moitas gracias, Dani, por esta carta tan chuli e por esas moedas de chocolate que tan ricas nos souberon.